de 3 bichicomas, 2 illas e unha serea con ilustracións de Avi Castillo. Comeu la lingua o gato. Este silencio, que andaré de sargallar? Vaite, fixestes unha nova amiga, que tal? Como te chamas? A que debía ser a nai daqueles dos nenos saíra a eira ao escoitar unha voz descoñecida. Cucú, comeu la lingua o gato? A min non, pero eles sí. E son Edelmira, estou a pasar o verán na casa de aí arriba co meu avó. Eles non sei se veñen para quedar. Quedan aquí coa súa tía Ermitas, pero se non falan vou nos ter que levar comigo de volta para a cidade. Non, quedamos aquí, eu son André, este pequeno é Daniel, só ten 5 anos, ti cantos tes? Eu 9, e ti? Ti tamén és pequena, pensei que había aquí rapaces da miña idade, bufou o cativo. E logo ti cantos tes? 10. Pois tampouco es tan grande. Mais que a ti sí, polo tanto debía ser o que mande. O que manda no que? No xogo, por que imos xogar por aí, non? Vale, xogamos, o de mandar se verá. Viches que eu son unha pirata, non? Eu son Neptuno, apuntou o pequeno Daniel. Mirade como fago co meu tridente. Veña, imos por aquí. Vos non coñecedes maravilla, non? Pois vinde comigo, piratas, que vos hei ensinar algunhas cousas. Por aí arriba vais a comer os saltos. Todas esas son as casas das veciñas. Non as coñezo. Non parecen moi simpáticas. E máis atrás paso o regato Fiumare.